En primeiro lugar, queríamos falar de algunhas mentiras, non? A sanidade non ten un problema de sostenibilidade, nin a española nin a galega. A sanidade o que ten é un problema de falta de financiación. A sanidade é un servicio público que precisa uns recursos determinados para atender as demandas sanitarias da poboación e en este momento os recursos que proporcionan os gobernos a través dos orzamentos non son suficientes e, por tanto, non hai ningún problema de sostenibilidade. Hai o problema dunha decisión política que detrae financiamento necesario para a sanidade, para dedicálo a outras cuestións como defensa, Casa Real, etc. Outra cuestión que nos parece importante, non? As medidas que se están a tomar, e outra mentira tamén, as medidas que se están a tomar en ningún caso corresponden coa formulación de que pague máis o que máis ten. En este momento a sanidade financiase a través dos impostos, é aí o espazo onde debe contribuir máis o que máis ten. As medidas que se establecen en este Consello Interterritorial, polo que sabemos dela, constituyen un imposto a enfermidade e están dirixidas a que aumente o financiamento sanitario a través dos crónicos e os xubilados. E, por tanto, terceira mentira, non procuran unha mellor, nin unha maior equidade do sistema, sino que convirten o sistema en menos equitativo e máis inxusto, non? En segundo lugar, queremos falar tamén da cuestión das competencias, non? Que en outros temas e en outras ocasións ten sido posto de tanta relevancia, non? Parécenos un ataque as competencias do goberno galego esta forma de facer as cousas, de anunciar a través de unha nota de prensa e despois convocar un Consello Interterritorial simplemente para repartir os recortes. E, por tanto, nos entendemos, demandamos do presidente no seu momento e seguimos a demandar que se responda a este ataque ás competencias a través de actuacións políticas e legais, se é necesario. Entendemos que o goberno galego, que ten que definir a que se dedican os cartos do seu orzamento, entendemos que hai unha lei de orzamentos aprobada polo Parlamento e, por tanto, esta é unha inxerencia competencial que debe ser respostada polo menos co mesmo valor que se respostaban as inxerencias competenciais que facía o goberno español do PSOE, non? E tamén en exercicio das competencias o goberno galego ten a potestade de desenvolver esa imposición do Ministerio como máis lle interese á cidadanía galega. E, por tanto, agora está a pelota no tellado de Núñez Feijóo. Que vai facer con esa imposición? Vai aceptar sin rechistar que os xubilados galegos teñan que financiar un problema que nin se xenerou aquí, nin xeneraron eles? Vai a ser capaz el de desdecirse unha vez máis de todas as promesas que fixo? Incluso onte o señor Rueda poñía en cuestión que houbera que facer máis recortes en Galiza, porque eles xa tiñan avanzado nos recortes. Bueno, pois eles teñen competencias para facelo directa ou indirectamente, que non repercuta estas decisións do Ministerio nos doentes galegos, nos enfermos crónicos galegos e nos xubilados e xubiladas galegos. Despois, a terceira cuestión é que nos entendemos que hai alternativa. Hai alternativa para mellorar o financiamento sanitario sin recurrir a un imposto a enfermidade. Nos falamos, dende hai tempo, de que é necesaria unha reforma fiscal que mellore o financiamento dos servizos públicos sin ter que recurrir aos recortes, pero entendemos que tamén hai espazos de mellora da racionalización. Nos entendemos que incluso no gasto farmacéutico hai espazos para mellorar a racionalización sin recurrir a que aumente a aportación do copago. Nos entendemos que o catálogo galego foi unha boa medida, non entendemos por que non se estende a todo o Estado, como prometeu o PP que faría.
nos entendemos que hai mellores espazos para mellorar, hai espazos para mellorar a prescripción de maneira que se racionalice, nos entendemos que hai espazos tamén para mellorar a distribución a través da unidosis, para evitar que a xente se quede con medicamentos non utilizados na casa, que ademais de ser un problema económico, xenera tamén problemas ecolóxicos a hora de ter que destruir estos medicamentos. Hai espazos para racionalización. O BNG ten demostrado en numerosas ocasións que estamos dispostos a negociar co goberno esos espazos de racionalización, pero estas medidas que poñen en marcha non racionalizan, recortan e fan recaer o peso da crise e o peso da mala xestión da sanidade nos doentes. Nos parece que eso non é o espazo da solución. E, por tanto, nos entendemos que o BNG, ademais de seguir insistindo en que hai alternativas para resolver esta falta de financiamento da sanidade e resolver tamén os espazos de racionalización, creemos que é o momento da mobilización. Entendemos que a cidadanía non pode ficar de brazos cruzados ante este novo recorte que vai afectar as capas sociais máis necesitadas de unha atención sanitaria gratuita, de calidade e universal, e, por tanto, entendemos que o noso labor en este momento ten dúas vías. Por unha banda, informar a cidadanía, e o faremos a través dunha campaña específica, informar a cidadanía do que vai a supoñer nas súas vidas e nas súas economías este novo recorte, para evitar mentiras interesadas como este eslogan de que pague máis o que máis ten. E tamén entendemos que é o momento da mobilización e a través das propias iniciativas e das que leve adiante as plataformas de defensa da sanidade pública nas que o BNG está incorporado, pois tamén traballaremos para que a xente se mobilice e lle mostre ao presidente da Xunta, Núñez Feijóo, que non estamos dispostos a asumir novos recortes. Tamén, como sabedes, temos iniciativas registradas no Parlamento Galego e a pregunta ao presidente en este próximo pleno tamén irá dirixida a saber como si realmente van a asumir con esta total sumisión os recortes que veñen dos ministerios, tanto de Sanidade como de Educación, ou ten o presidente da Xunta de Galiza algo que decirlle aos galegos que non sexa simplemente que un servo obedente do señor Rajoy. Non hai tanto tempo don Mariano Rajoy dixo aquilo de que él non era partidario do copago. Realmente, para entender ao actual presidente do goberno, convén empezar a ler sempre o revés o que di. E falamos deste medicamentazo que a nós nos parece unha medida que xulgamos políticamente que vai moito máis alá de si a partir de agora pois un pensionista vai a pagar 8 euros ou 18 euros o mes, ou de si os que traballan, en fin, os que teñen traballo, pois van a pagar un 50%. Con ser eso grave, esta é unha cuestión que vai moito máis alá. Nós estamos como Bloque Nacionalista Galego, somos conscientes de que este medicamentazo, que non é o primeiro, por certo, que se fai no Estado español, Romai Becaría, sendo ministro, foi aquel que fixo o anterior, ¿no? Pero ten unhas características diferentes, non solamente que introduce por primeira vez o copago aos pensionistas, algo nunca visto, senón porque, ademais, na nosa opinión, é a primeira medida a que van a seguir outras en esta mesma dirección. Unha primeira medida que pretende, ademais, medir o grau de aceitación social, ¿no? Medir o grau de resignación da xente frente a esta decisión, ¿no? Porque o obxectivo final do Partido Popular e tamén dos mercaderes é acabar co sistema sanitario público. Ese é o seu objetivo final, fomentar o sistema privado, fomentar a privatización da xestión dos servicios e camiñar a ese sistema duplo, un de beneficencia para a maioría e outro para que non poida pagar. A decisión que toma o Partido Popular é inxusta. Non é certo que vaya a pagar máis que máis ten. Non é certo, pero ademais as cuestións en esta, as cuestións en este asunto non se resolven por aí.
para que fose certo que pague máis que máis ten, debería serlo a través dunha reforma fiscal e logo utilizar a redistribución vía prestación dos servicios básicos, dos servicios elementais. E ademais carga a man outra vez nos pensionistas, diga o que diga. E na Galiza temos que ter temos que saber que contamos con maior número de pensionistas debido ao maior envellecimento da poboación e con pensións xa menores que a media, con lo cual a medida volverá a ter unha especial repercusión para nós, non? Naturalmente, son medidas, todas elas, e no caso dos pensionistas, que inciden en saquear os sectores sociales máis débiles. No caso dos pensionistas, baixan as pensións vía incrementos inferiores ao IPC, vía IRPF, se lle suben os precios da luz, do gas, dos medicamentos, etc., etc. De verdade, se trata de esquilmar a este sector social, máis, por certo, máis indefenso, non? Ben, decía Ana con bo criterio que o Bloque Nacionalista Galego non se oponga a ninguna medida que camiñe no aforro, no uso racional, no control do gasto innecesario, para nada, non? E seguramente que para iso hai medidas a adoptar, dende o control das receitas que se emiten, o uso de xenéricos, as unidosis e tamén a disminución dos marxes de beneficio das farmacéuticas. Seguro que tamén aí hai marxe para aforrar, non? Pero isto non vai deso. Esta é unha medida que se enmarca dentro de outras que está tomando o Partido Popular e que se derivan da aceitación deste modelo económico ao servicio dos especuladores. Se introduce unha idea na sociedade de que o sistema público de sanidade non é sostíbel, pero, e falan para iso de un gasto farmacéutico insostíbel, que nos volvemos a decir, podemos buscar a vía de disminuílo sin afectar as prestacións nin introducir o copago. Pero claro, por que é insostíbel o sistema público de sanidade? Porque en este momento dos orzamentos do Estado que debían dedicarse, por exemplo, á sanidade, no ano 2000, nos orzamentos de 2012, nada menos que se contemplan pago de intereses da débeda por valor de 28.000 millóns de euros. Pago dos intereses da débeda por 28.000 millóns de euros cando o gasto farmacéutico o teñen cifrado en 11.000. E se o Estado acepta, como acepta o señor Rajoy, esa situación e detrae dos ingresos do Estado cantidades cada vez máis multimillonarias para facer frente ao pago desa débeda inxusta froito da especulación, obviamente ten que restringir os orzamentos ou reducir os orzamentos dedicados ás prestacións, en este caso da sanidade ou do ensino, que ahora mismo tamén se van a atacar, non? Por lo tanto, é unha falacia o que nos transmite o Partido Popular a respecto de por qué toma estas medidas. Claro, aceptando ese modelo económico, como fai o señor Rajoy, sumiso absolutamente aos dictados da emperatriz Merkel e dos especuladores, non hai saída. Non hai saída. Haberá que empezar a cuestionar o papel do Banco Central Europeo, no que fai referencia a ese pago de intereses abusivos. Como podemos seguir aceptando que se preste cartos a 1% á banca e hoxe mesmo a prima de risco volva a estar no 6% para a débeda pública? Pero como se pode dar por aceptable esta situación, non? Como se pode seguir aceptando ese papel do Banco Central Europeo? Bueno, isto é o que explica as medidas de recorte, de retallamento, no caso da sanidade pública ou no ensino. Volvo a decir, cada vez necesitan destinar máis ingresos do Estado a pagar a débeda dos especuladores, en este caso os intereses da débeda, e para facelo hai que quitar dos prestacións públicas. Por lo tanto, non é verdade que non poida haber ou que non poida haber en unha situación racional e normal
equilibrio de contas ou posibilidad de financiar este sistema sanitario público. No canto de facer o que hai que facer, nos insistimos unha reforma fiscal que aumenta a recadación, reforma fiscal que ten que ir dirixida a aqueles sectores minoritarios, sí, pero que controlan a inmensa maioría dos cartos e que non pagan o fisco, igual que o fraude fiscal, igual que nos paraísos fiscales, e logo con esa recaudación dedicala, dende logo ao que hai que dedicala, que as prestacións sociais en lugar do pago da débeda, bueno, pois efectivamente, se isto non se fai, as cousas van a ir na dirección que nos está propoñendo o PP, por eso decimos que esta non vai a ser a única medida de recorte en sanidade, senón xa se verá, non? Polo tanto, nos creemos que sí que hai unha alternativa diferente, nos creemos que estas medidas son inxustas, absolutamente inxustas, porque diga o que diga o Partido Popular, afectan basicamente os sectores con menor poder adquisitivo, digan o que digan. Porque, claro, non nos van a facer tragar que ahora, en fin, isto é tan xusto que Botín vai a pagar os medicamentos, verdad, en proporción, bueno, os que use, que debe usar poucos, que están en bo estado de saúde, non? En proporción, en fin, e iso vai resolver o problema das contas da sanidade pública, non? Bueno, polo tanto, para o Bloque Nacionalista Galego volvo a decir, a mí parece que estamos diante dunha medida máis equivocada na dirección contrarias que hai que tomar e, dende logo, ao final, condicionada pola aceptación de un marco e dunha política económica que non ten saída, non ten ninguna saída. Saquean e saquean o povo para dar satisfacción aos especuladores, os especuladores non se calman, cada día exixen máis, e este é un círculo absolutamente vicioso que convén rachar, non? Bueno, polo tanto, eso é o que nos consideramos a respecto desta medida, dos porqués desta medida e de por que afirmamos que hai outras vías posibles para o financiamento da sanidade pública. E, como dixo tamén moi ben Ana, ahora lle toca mover peón o señor Núñez Feijóo, que tamén era un firme opositor ao copago sanitario. Verémolo nos próximos días.